O ximnasio Vital Sport de Cambados estase consolidando como un dos principais organizadores de campeonatos de altos pesos. Ao longo dos últimos anos, a vila acolleu numerosos campeonatos autonómicos e nacionais de diferentes disciplinas de culturismo. Nesta ocasión, os organizadores, contando coa habitual colaboración do Concello, dan o salto a un torneo internacional de powerlifting. Estamos encantados que se celebre este primer campeonato internacional de powerlifting. É un deporte que aínda non é moi coñecido a día de hoxe, pero que cada vez vai tendo máis auxe. Proba delo, a afluencia, non? E o éxito que tuvo nas anteriores edicións nacionais que se organizaron na nosa vila. Powerlifting é un deporte de levantamento de pesas que require de moita forza e potencia. Divídese en tres modalidades: press banca, peso morto e sentadillas. Powerlifting es el compendio de las tres disciplinas que hay en el deporte, que comprende peso muerto, press de banca y sentadilla. La sentadilla es el único ejercicio que no se realiza en solitario, no se compite solo en esa modalidad. Las otras dos sí que se pueden. De hecho, hay gente que va a competir el sábado en una de las dos o en las dos y luego repite en las tres el domingo. O powerlifting tamén inclúe a especialidade round, que consiste en competir sen ningún tipo de protección para os músculos e as articulacións. La modalidad raw es una modalidad que se realiza sin protecciones. Quiere decir, no se llevan rodilleras, no se llevan coderas, ningún elemento que pueda ayudar a levantar el peso. El peso que levantan los competidores es todo a través del cuerpo, no hay ningún auxilio para las articulaciones ni nada. No campeonato participarán máis de 30 competidores tanto na categoría masculina como feminina. Entre eles atopamos un representante da contorna, Carlos García Berride. O torneo disputarase no Salón Peña o sábado a partir das 16 horas e o domingo de 10 a 13 horas. A entrada é gratuita.